Bo día, comezo xa a miña intervención sen máis prolegómenos que o seguinte. Partimos do feito de estaren aquí reunidas as mellores das vontades, as mellores das actitudes e, por tanto, eu non vou centrar a intervención na descripción desas actitudes e desas vontades, en comentar aquí, en explicar que aspectos positivos existen e están non só na sociedade galega, senón tamén nas nosas filas, na nosa militancia, na xente que nos apoia, senón naquelas cuestións que xulgamos importante contrastar, debater, naqueles argumentos que moitas veces utilizamos, de tal maneira que sexamos capaces, polo menos, de contribuir á creación de discursos que recollan parte do históricamente creado polo nacionalismo, mais que tamén sexan capaces de acrecentarse ou de reforzarse, que polo menos poidamos entre todas e todos discutilos, debatelos, contrastalos e homoxeneizar, non? Desde a miña perspectiva, un dos problemas máis graves na actualidade é a nosa acomodación ás definicións simples que rematamos por asumir sen nos interrogarmos sobre elas, non? E iso acontece mesmo co visto e prace do ámbito académico e científico, onde non sabemos peneirar nin procurar pensamento rigoroso para recoller sen máis discursos sen contidos, reiterados, vacuos, desprovistos de significado. Así acontece co concepto de bilingüe, como acaba de explicar Pilar, canto aplicado sen máis á realidade galega, non? Ou só así se explica que admitamos e ás veces reproduzamos, inocentemente ou non, unha definición que se presenta como neutra sobre as funcións da linguaxe e onde reside, en gran parte, un poder ideolóxico destructor da ligazón fundamental existente entre lingua e nación. Refírome a un elemento que para min é importante, aínda que para algunhas persoas poden pensar que é marxinal, a depositar na linguaxe, por tanto, nas linguas, o carácter de preferente e casi únicamente sistema de comunicación da nosa especie, non? Se supoño que moitos de vós recibistes a través da rede distintos correos electrónicos, presentacións en PowerPoint, elementos que procuran, que intentan que reflexionemos ou que difundamos argumentos a respecto da utilidade do galego, da necesidade de usarmos o galego, non? Nun deles, por exemplo, feito con toda a boa intención, pois van aparecendo sucesivos nomes, nomeamos a realidade, nomeamos os montes, os ríos, os paxaros, os peixes, as montañas, os lugares, as persoas. Entón, segundo vai acontecendo todo iso, toda esa riqueza, logo aparecen cousas máis modernas, temos teléfonos móviles que poden ter opción de galego, temos diarios en galego, mas logo ao final a conclusión non se corresponde con toda esa riqueza, porque a conclusión é para que serve o galego? Para entendérmonos. Non, iso é moito máis. Nomear a realidade, describila, xa é moito máis. Primeiro, nin sequera iso é o galego, iso mesmo é pouco. Poderíamos quedarnos con eses nomes de paxaros, de ríos, de fontes, de persoas e non termos uso real do galego. Mais mesmo ficando con esas perspectivas, iso non é simplemente entender. Para entender, abondaría moito menos. Para entendernos cunha viaxe que facemos polo mundo, pois chegannos as 3.000 palabras do inglés, abóndanos, non, uns coñecementos dunha lingua un pouco usada. Por tanto, non é iso e non debemos de caer, penso eu, polo menos, en simplificar ás veces o noso pensamento moi complexo, moi elaborado até ese punto, e logo resulta que non. Eu insisto que este feito é radicalmente falso. Está baseado nunha pequena parte da realidade, moi pequena, moi cativa. É falso, en primeiro lugar, por podermos imaginar situacións en que a linguaxe non conta ou non abonda para expresarnos, en que compre transvasar a mensaxe a través da arte ou a través da expresión corporal para que sexa efectiva. Todos e todas nós, moitas das persoas que estamos aquí, vivimos en primeira persoa, moito máis as persoas que traballades no Parlamento ou institucións, en concellos, situacións en que a lingua o que serviu foi para desunir e para confundir, para non nos entender ou para enganar. En segundo lugar, isto é falso porque nun mundo en que as palabras conten, en que o pensamento teña algo novo que expresar, en que as ideoloxías aposten por transformar o mundo e por convertelo nun espazo máis xusto, o valor da linguaxe radica no feito de ser o noso principal sistema de representación do mundo, co cal podemos modelar a realidade, podemos reducila a símbolos que colocamos en lugar dos obxetos do mundo, e de aí que o digamos tan expresivamente na frase de onde eu non chego, mando recado. Non preciso estar aí, a través da linguaxe podo estar.
Sen a linguaxe non seríamos quen de saber que somos quen de pensar. Así que as linguas non son, ese é un elemento que eu penso que utilizamos moi pouco, os vestidiños, como as mariquitas, non? Que lle poñemos ao noso pensamento, e que podemos usar un día, outro, e que podemos tirar, rachar, mutar, senón que son os tixolos con que o construímos e con que somos capaces de elaborar un pensamento e de contribuir con el ao desenvolvemento da historia. Desde esta perspectiva, que é un pouco diferente a que utilizamos moitas veces, a destrucción, a desaparición dunha lingua é un atentado contra a diversidade e a heteroxeneidade lingüística e cultural. E somos nós, en canto que utentes, que persoas usuarias dunha lingua ameazada, dunha lingua dominada, as persoas que apostamos pola diversidade lingüística e pola diversidade cultural. Vela aquí un feito relevante para transmitir que habitualmente non utilizamos, que eu polo menos non escoito suficientemente entre as nosas voces. Cando eu falo, eu sí defendo que hai que renovar o discurso nacionalista, que hai que dotalo de outros elementos, non penso que do que se trate é de renunciar ao discurso xerado e defendido por nós históricamente, senón á súa mellora, á súa corrección, á súa avaliación, mesmo ás veces á súa lembranza, á súa adaptación ao aquí e agora, acrecentando outras ideas que o poidan reforzar. Se xulgarmos que a renovación é a introdución de conceptos novos e confusos, como, por exemplo, de monolingüe liberal, que mesmo foi utilizado por algunha persoa das nosas filas con gran proxección pública para se referir ao galego. Fixadevos que, claro, que monolingüe liberal ten un problema. Significa monolingüe liberal falando galego, significa que non quero ser radical, que si falo galego pero non quero parecelo. Volveremos a iso do ser e do parecer. Non podemos intentar diferenciar tanto eses aspectos. Pois claro, se entramos aí, entramos no reino da propaganda confusionista, disfrazándonos do que non debemos ser, por realmente a única liberalidade que nos é imposta é o monolingüismo en español. Primeira cuestión de relevancia, desde a miña perspectiva, da que deberíamos tomar nota. Defender o galego é defender as linguas e a heteroxeneidade, e combater a aniquilación de diferentes interpretacións do mundo. Por tanto, este é un aspecto central para min. Hai que basear a defensa do galego non únicamente en ser o noso, como a nosa leira, a nosa aldea, o noso concello. Tradicionalmente había que facer fincapé aí, porque a lingua era a nosa, era dos nosos maiores, mas hoxe importa dicir que non a defendemos porque non la legaran, porque ademais este argumento pódese volver en contra de nós, en moitos lugares, en moitos espazos urbanos, senón que aínda se a xeración anterior ou xeracións anteriores se non la furtaron, estamos dispostas a considerala propia, a restituir a facérmonos con ela, porque é unha cuestión de xustiza planetaria estar a favor do termo dominado. É un asunto que podemos ligar coa ecoloxía, coa defensa da diversidade e situarnos claramente fronte á destrucción, fronte á globalización, fronte a ese novo rostro do imperialismo. Segunda cuestión relacionada con esta. A lingua non é un medio, é a nosa razón colectiva para ser, é o xeito en como nos construímos e, por tanto, non podemos abordala como un problema, menos como un problema dunhas cantas persoas, ligadas, quizáis, a algúns aspectos non profesionais da nosa fronte, aos que hai que deixar un espazo propio, non? A lingua é o principal factor de cohesión social, é o que dá sentido á existencia da nación, tamén porque así foi a nosa construción histórica. Isto que se podería discutir, non se pode discutir na nosa construción histórica, e por iso houve séculos de normalidade lingüística en que Galiza foi a protagonista e onde brillou esplendorosamente como espazo de proxección internacional. Así que precisarmos unha lingua en que nos recoñecermos, tamén un modelo de lingua, como veremos, supoño que o compañeiro Xosé Manuel vai falar diso. Unha lingua imaginada que nos una e que nos faga parte común dun movimento moito máis amplos, para vermos xuntos, para confluir, para recuperar para nós a forza dun período que foi un período moi importante, a época 1916-1936, un período en que o que se fixo foi construir un espazo de relación e unha capacidade para configurar, para facer, para desenvolver un lugar onde as cousas puidesen acontecer. Iso mesmo é o que defende nun ensaio que vos recomendo, o ensaio de Margarita Ledo Andión de entrada na Real Academia Galega, titulado Do bucle e da fenda, do bucle, da nosa capacidade para unir, ou da fenda, sobre a que volveremos, da nosa capacidade de desunir. E ela di que o temos é que vincularnos para saber que estamos no medio dun movimento con ancoraxes que nos precedeu, e que só se pode continuar se temos un obxectivo común, onde nós mesmos nos representar, porque os individuos só formamos un suxeito colectivo na medida en que nos comprometemos cun obxectivo común.
E para formarmos este suxeito colectivo temos de confluir na lingua, nos referentes, nas lecturas. Non todo se pode facer desde os gabinetes e desde os despachos. Hai que baixar á rúa. E neste sentido, baixar á rúa é participar na cultura que hoxe se está cocendo. Irmos a concertos, ao teatro, lermos aos nosos escritores e estar nas barricadas. Só se houber esforzo, se nós facemos ese esforzo, só desa maneira pode haber patria compartida, non? Terceira cuestión de relevancia que eu quero achegar para o debate e tamén para as conclusións finais. Non só, mas fundamentalmente no referido á esfera do público e dos nosos comportamentos profesionais, políticos, somos aquilo que proxectamos. Somos aquilo que as persoas que nos rodean e os sectores sociais a quen nos diriximos ven, ouven e senten ao estaren connosco, ao traballaren connosco, ao aprenderen, non? Velaí a causa de na praxe política ser fundamental camiñaren unidos os conceptos do ser e do parecer, a que antes me referín. Se quixermos, por un lado, prestixiar a política e desa maneira axudar a eliminar ese preconcepto da politización da lingua que provoca fuxidas masivas da súa defensa. Será cuestión nosa tamén prestixiar o concepto de política, revolvelo e restituílo á súa condición orixinal. Mais tamén é relevante este feito para sermos recoñecidos socialmente, para nos dotarmos dunha imaxe sólida e coherente, dun discurso en que acrediten as persoas con quen queremos partillar un proxecto de transformación social deste país, incluindo aquí a necesidade de transmitir de maneira ilusionante este proxecto e de incorporar aí o noso compromiso lingüístico, igual que o compromiso coa defensa dos dereitos das mulleres, coa ecoloxía ou coa integración social. E falamos de adoptáreno como propio e de sentíreno como sustancial e necesario tamén por formar parte dun contributo desde o particular a unha profunda mudanza das condicións de vida das persoas habitantes deste planeta. Por tanto, intentar integrar a nosa loita particular nun pacífico, pero nun revolucionario ecolingüismo, non? Ecolingüismo feminista, se queredes, non? O galego está nestes momentos, como ben explicou Pilar, nun proceso acelerado de sustitución lingüística. Esa é a idea principal que debíamos ter. Un proceso aceleradísimo de sustitución lingüística, que só poderemos reverter coa confluencia de varios factores. Un deles é o labor institucional, importante, mas non é o único, porque, eu quero insistir nesta idea, nin o goberno situado da maneira máis contundente a prol da lingua, nin ese pode modificar e transformar a curto ou a medio prazo moitas cuestións sen ter en conta o que as falantes e os falantes do galego decidan. As linguas han ser o que os seus utentes quixeren, aínda que saibamos que moitas veces existen fortes presións sociais, é certo, que condicionan as súas escollas, non? Con todo, é unha realidade da que non podemos prescindir que os falantes, as falantes, están a decidir e a redecidir continuamente a lingua que queren empregar. Están a negociar e a renegociar unha e outra vez coas persoas con que interactúan non só o idioma, senón o modelo que elixen, o rexistro que utilizan, os contidos que xulgan acaídos. Por iso temos máis capacidade de intervención da que pensamos, moita máis, e isto parece que o desprezamos. Por iso podemos reverter a situación. Levamos moito tempo recoñecendo un problema de falta de esforzo lingüístico nunha parte da militancia do BNG ou na militancia e nas bases en xeral do BNG. E esa falta de esforzo, esa relaxación da que xa se falou aquí desde a mesa, cando justamente nestes momentos debíamos actuar como exemplos coherentes da ideoloxía que nos sustentou históricamente e que aínda defendemos, e de nos deixarmos levar por ese criterio, o que podemos facer é contribuir a acelerar aínda máis o proceso. Se nos negarmos, por exemplo, a cuestións básicas, mínimas, como mudar os nosos nomes e apelidos, e exixirmos que sexan utilizados correctamente, que casi parecen mexericadas de algúns, non? Se non contribuirmos a fortalecer a sintaxe do idioma, se nos deixarmos levar polo emprego de castelanismos e formas deturpadas, se nos presentarmos socialmente con inseguranza, hoxe, ano 2009, a respecto do que constitúe o modelo oculto do galego, e se xulgarmos que podemos continuar a reiterar o noso compromiso nun uso desleixado, en que non entra unha reflexión sobre o galego que usamos, nin un recurso á lectura como posibilidade de restitución idiomática, xa que ás veces non hai outra, non? De mellora do galego, de entrada de ideas novas e de diálogo coa sociedade en que nos inserimos, todo continuará discorrendo por un camiño equivocado. Por iso, debemos mudar as nosas preocupacións e non ollar tanto cara aos sectores instalados ideolóxicamente no monolingüismo español. Eu penso que este é outro erro.
poderá que facelo máis ás veces, parecen estes sectores os únicos destinatarios dos nosos discursos, cando esa é unha parte mínima da sociedade. Temos que ser capaces de xerar discursos que movan e que nos movan, tamén a nós, que temos bastante asumida a síndrome do discurso repetido, e para iso temos que nos dirixir a un gran sector, representado en primeiro lugar polas persoas que viven fundamentalmente en galego, seguido daquelas que usan a lingua en determinados ámbitos, para rematar naquele grupo que é susceptible de incorporar a nosa lingua, cando menos a determinados espazos, para que sintan que no ámbito profesional, nun ámbito público, sí que o teñen que facer, non? E a causa desta escolla de por que nos dirixir a estes sectores é que depende a continuidade da nosa lingua da forza que o conxunto destes individuos posúan, da súa seguranza intralingüística e extralingüísticas. E aí tamén estamos nós, aí tamén estamos cada vez, ás veces, con menos argumentos, con menos capacidades de resposta, con menos ilusión, non? Así que é fundamental, son fundamentais tanto a capacidade que teñamos de conseguir que a instalación en galego se manteña, como a enerxía positiva que transmitamos para ampliar en as posibilidades do seu uso. Porque hai relevantes sectores sociais que consolidaron certos espazos para o galego e que hoxe son incapaces de os incrementaren. E teremos que lle dar unha resposta a iso. E ás veces acontece o contrario, que estes sectores que consolidaron certos ámbitos que senten unha forte presión social para abandonar justamente eses usos. Aí estamos, non nos enganemos, non? Así que o reto máis importante é o de lograrmos a colaboración coas redes e coas persoas máis comprometidas co idioma, un aspecto en que fracasou estrepitosamente a política lingüística desenvolvida desde a Xunta en todas e cada unha das súas etapas, tamén na do bipartito, non nos esquezamos. Non xoguemos agora a ignorar a irresponsabilidade dunha política lingüística tan morna a que non demos resposta pública no seu momento. Escoitamos en demasiadas ocasións o recurso á historia para explicar as posibilidades de Galiza se desenvolver con normalidade en galego. Este discurso, que se estivese aquí defendería brillantemente Xosé Ramón Freixeiro Mato, debe ter a súa continuidade na análise avaliativa da sincronía máis recente, porque non podemos practicar na política o xogo de ocultar o que acaba de acontecer. A política, como a arte do esquecemento do máis inmediato, é letal. Así que, por tanto, teremos que recoñecer que será certo que había sectores resistentes a unha política lingüística que afondase na normalización, mas non por iso deixa de ser verdade que esa política non tivo prácticamente resultados positivos, que algunha decisión de gran trascendencia chegou moi tarde e non foi desenvolvida nin con rigorosidade nin con entusiasmo. E, por tanto, non houve resultados positivos para os ollos dos sectores máis comprometidos co idioma, militantes ou non do BNG, mais si militantes da lingua, e cuxa perspectiva e cuxas opinións, por tanto, debemos avalar e respetar. Así que esta cuestión, a da separación, a da profunda fenda, a fenda de Margarita de Leondión, entre a clase política e a base defensora das linguas, pode rematar por se agrandar nunha fenda xigantesca e por se constituir nunha característica intrínseca do noso particular proceso de normalización. Frearmos esa posibilidade e conseguirmos a unidade de todos os sectores comprometidos co idioma é vital para o desenvolvemento da historia futura do galego. Existiu, durante un breve lapso de tempo, unha ilusión nunha nova etapa para a lingua. E isto é algo que levo lembrando últimamente e non remato xa facendo referencia a isto. Foi tras o acordo normativo de xullo de 2003 que ten moita máis relevancia da que nós poidamos pensar. Non teño tempo aquí agora a pararme a iso, pero moitas máis. Había moitas posibilidades abertas con esa reforma normativa. Unha, a de podernos transmitir con entusiasmo doses de seguranza lingüísticas que son necesarias para recuperar non só o dereito a se construíren en galego, as persoas que o así decidiren, senón tamén o goce estético e o prazer de posuirmos unha lingua en que nos identificar e con que traballar para, desde a heteroxeneidade e a diversidade, ofrecer distintos rexistros e niveis de linguas e sermos capaces de recuperar significados de palabras, non? Porque deso é do que estamos a falar, do dereito a ser, a existir, a falar, do dereito a sermos escoitadas as outras voces, non? Había moitas opcións. Unha, dedicar os esforzos a elaborar propostas de restitución, de recuperación, de intervención, de planificación lingüística. Só a partir de aquí puido haber un plan xeral de normalización da lingua galega, que agora non imos a realizar por falta de tempo, mas que, claro, podería ser o momento para poderen acontecer algunhas das revolucións, das reformas, das transformacións que estábamos a agardar. Puido ser iso.
Había outro elemento importante, que era a posibilidade de continuar co asentamento do proceso de elaboración dunha lingua culta e abandonar a nosa preocupación excesiva por aspectos ortográficos ou morfolóxicos e dedicarnos prioritariamente a aqueles aspectos que son realmente problemáticos, a fonética e a sintaxe, non? Porque fixadevos que estamos nun mundo en que o español é cada vez máis español e o galego tamén é cada vez máis español. Así que estábamos en condicións de comezar a romper, e temos que recuperar iso, un esquema clásico de división social entre galego-falantes e neofalantes, que aínda moitas veces continuamos a practicar entre nós, para nos situarmos xa nunha posición de construtores da lingua desde a vontade. Todos queremos a comezar por todos somos neofalantes que queremos aproximarnos acrecentando cada persoa o seu grande área particular. Así que aí vai a miña última reflexión. Por que sendo a lingua é certo un construto colectivo, por que iso é contradictorio con non atrevernos a furar no compromiso individual e a parabenizar públicamente e individualmente a todas aquelas persoas que decidiron construirse na lingua? Cal é a causa de non lle dedicarmos un tempo, un espazo á reflexión lingüística? Porque pensamos que iso é de 4 especialistas? Por que non acreditamos na relevancia de usarmos un modelo de lingua digno e diferencial? Reiteramos certas cuestións ao longo do tempo que simplemente deixo aquí sobre as que eu creo que compre volver. Unha, a inmellorable situación de partida do galego con tantos falantes iniciais que, ao longo do tempo, non conservaron a lingua, ou que o que conservaron foron usos diglóxicos da lingua. Desprezamos a existencia xa, desde hai tempo, de sectores que xa non teñen pegadas importantes do galego na súa pel, por moito que vayan retirando capas, xa non teñen. Reiteramos tamén a saúde do galego a partir dun modelo cunha boa fonética, que mesmo observábamos que era trasladado ao español falado aquí, e cunha boa sintaxe, e só un léxico deficiente, que pensábamos que tería a súa restitución a través do ensino, da administración e dos medios de comunicación. Que temos hoxe, pola contra? Un galego con moitos problemas fonéticos e coa sintaxe ameazada. E queremos permitirnos o luxo de non funcionar como exemplos, como modelos lingüísticos. Cuidado, temos que, eu penso que ser conscientes dunha idea, transformar non é imitar. As linguas son construcións, o camiño para gozarmos delas é outro. A procura tamén do prazer estético a través da literatura, a través da incorporación con seguranza dun modelo de lingua culta en que existan espazos para diferentes rexistros, tamén nos fai máis fortes, non? Tamén, polo tanto, eu penso que temos que acrecentar, impulsar o papel do eu, tamén desde o eu, para lles darmos ocasión de se concretar ese eu tamén navegar que tantas veces empregamos como discurso baleiro. Obrigadísima pola vosa atención.